O presidente de Portos de Galicia explicou esta mañá que na provincia de Pontevedra se ten avanzado dun xeito contundente na elaboración de documentos de delimitación de espazos e usos portuarios, os coñecidos plans de uso. Durán Hermida explicou que a día de hoxe Portos de Galicia ten aprobados 17 destas delimitacións. En Galicia temos aprobados 34 delimitación de espazos e usos portuarios e desos 34, 16, non, 17, un máis, porque hai un que se aprobou hai poucas semanas, que é o de Cangas, 17 son na provincia de Pontevedra. En consecuencia, a metade dos plans de usos aprobados no sistema portuario autonómico corresponden á provincia de Pontevedra. E son Bayona, Ogrove, A Illa, Canido no Concello de Vigo, Boaña, Vilaxoán no Concello de Vila García, Cambados, Atoxa, que é Concello de Ogrove, Vilanova, Porto Novo, Concello Sanxenxo, Meloxo, Concello do Grove, Sanxenxo, Combarro, Concello Bueu, Bueu Beluso, Panxón en Nigrán e Aguardo Pasaxe. En relación aos plans especiais, tamén dixo que a provincia de Pontevedra é pioneira neste eido. Desde o punto de vista dos planes especiales, comentar que na provincia de Pontevedra hai aprobados 3 que corresponden ao Concello de Bayona, ao Concello do Grove, incluindo a Atoxa e Sanxenxo, e se está tramitando outros 3, que son Canido, que é un porto no Concello de Vigo, Combarro, como sabedes, en Pollo, e Cambados. Estas dúas ferramentas permiten zonificar os solos dos peiraos e ordenar a actividade que se desenvolve nel. En relación á dragaxe da ría, Durán Hermida dixo que dende a Consellería do Mar non se dará ningún paso neste eido sen o consenso de todos os afectados nesta materia. O que non vai a facer a Consellería do Mar é de xeito global ou de xeito parcial acometer unha dragaxe que non conte co consenso de todos os as partes que están interesadas, vaya, que forman parte do proxecto, digamos, traicionaríamos a nosa idea. Que iso a veces dificulta unha solución, o recoñecemos. Dende Portos de Galicia dixeron esta mañá que traballarán en alternativas que permitan facer esta dragaxe de xeito parcial. Pese a isto, Durán Hermida dixo que calquera alternativa dunha dragaxe estará suxeita ao mesmo consenso que unha dragaxe global.